Viva los cabellos rubios, viva los cabellos rubios, viva las rubias rubiales, viva los de mi morena, que son rubios naturales. Ay la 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 la, ay la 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 la. Con un pie en el estribo y otro en el aire, se despide la niña de su comadre, de su comadre, de su comadre. Con un pie en el estribo y otro en el aire. En el pueblo del Corralí, en el pueblo del Corralí, dice que no hay baixadores, a miren para la fila, parece ramos de flores. Ay la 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 la, ay la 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 la. Con el aire que llevas cuando vas a lavar el jabón de la ropa, te lo dejas llevar, te lo dejas llevar, te lo dejas llevar. Con el aire que llevas cuando vas a lavar. Tú fuiste la que tiraste, tú fuiste la que tiraste a San Antonio en un pozo y lo cubriste de leña porque no te daba mozo. Ay la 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 la, ay la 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 la. A tu madre le llaman el as de copas, a tu padre el caballo y a ti la sota, a ti la sota niña y a ti la sota. A tu padre le llaman el as de copas, con un pie en el estribo y otro en el aire, se despide la niña de su comadre, de su comadre, de su comadre. Con un pie en el estribo y otro en el aire. Empezamos entón o segundo día de outonos cooperativos con Un Tobello, que para quen aínda non os coñeza son un grupo que ven de ser finalista nos premios Martín Kodax deste ano, na categoría de música tradicional, claro. E nada, explicovos un pouco que son os outonos cooperativos, que é unha iniciativa da Xunta e de Cogaco, que, bueno, o seu objetivo principal é visibilizar o modelo cooperativo. Bueno, non o dixamos. Somos Iria e Leila, antes de Importante, nada. é verdade. Vos sabíades que este ano está sendo o ano internacional das cooperativas? Já sabía? Non o sabíades. Eu escoito, vexo cabezas que asinten e xente que di que non. Claro, nós tampouco sabíamos, non vos vamos a mentir, hasta fai uns meses. Pois sí, é o ano internacional das cooperativas e, bueno, estes declarouno así a ONU este ano para, bueno, ir de cara remando un pouco hacia esos obxectivos de desenvolvemento sostible, tamén de cara á Xenda 2030, os ODS famosos que escoitamos moito falar deles sempre, e unha maneira dese desenvolvemento sostible e de crear tamén emprego sostible é a través da cooperativa, da fórmula da cooperativa, que agora falaremos máis dela en profundidade, con xente que sabe moito máis do tema que nós, dende logo, Pois imos falar, bueno, sobre todo do modelo cooperativo nas gandarías, en concreto, pois o modelo de Clun. Por iso estamos hoxe aquí na gandería de Vilar Casal, e nada, pois non imos estar soas, así que cando queirades, podemos... Vamos a dar paso a xente que sabe de verdad. Quen vai a vir aquí a sentarse con nós, Iria? Pois, en primeiro lugar, Carmen Rodríguez, vicepresidenta de Clun e presidenta de Agaca. Un aplauso para Carmen. Tamén está José Manuel Couto, que é socio da gandeiría Casal Vilar, que además estuvo nos facendo aí a visita antes. E Silvia Cés, gandeira, socia de Clun e representante de Agaca no Grupo de Traballo Xóvenes de Cooperativas Agroalimentarias de España. E tamén Pablo Fernández, secretario xeral de Emprego e de Relacións Laborais. Bueno, benvidos aos catro. Moitas gracias por estar aquí con nós. Que tal? Bueno, acabades de facer a visita aquí a gandeiría. Bueno, fixestela todos tamén. Que foi o que máis vos chamou a atención disto? A ver, Pablo que é o menos entendido. Pablo, sí. A nós fixonos gracia porque o primeiro que preguntou Pablo foi como o día a día das vacas. Que a rutina que fan, non? Sí. Pois a min o que máis me chamou, porque creo que debe ser prácticamente a primeira vez que estou dentro dunha gandería e coñecendo pois, o día a día,
O que máis me chamou a atención pois foi ver o benestar das vacas, non? É dicir, as súas camiñas ben feitas, os seus rascadores, como elas van ao rascador cando lles apetece por rascarse por un lado por outro, cando pois que están aí atumbadas, vese que están a gusto, que están tranquiliñas, igual vimos nós xa interferir un pouco na súa rutina diaria, pero chámame moito a atención pois eso, o benestar, que se ve a gusto, que están ben tratadas e que están pois a gustiño nas súas camas, que ellas removen todos os días, que ellas limpian, pois bueno, foi o que máis me chamou a atención. E a ti, Carmen? Pois coincido plenamente con Pablo. Bueno, a sensación de tranquilidade, de, bueno, elas siguen no seu mundo, o sea, o benestar, non, do animal é o que resaltaría sobre todo. Oi, a mí o do rascador pareceume, Sí, vamos, increíble. tecnología puntera, polo menos. Eu non vira nunca un rascador dese. Totalmente. Podémolo exportar para as vivendas, non? Eu Que non creo quere un non rascador sería na mala súa idea, casa, non sería mala idea. Silvia, ti tamén eres gandeira, vos tamén tedes rascadores deses? Ou hai algo aquí distinto que virades, algo que te chamara a atención, que podes aplicar? No, a ver, nós rascadores non temos. Bueno. Aí non chegamos. E hai algunha outra cousa que viras que te chamara a atención? Que ao mellor digas, pois mira, isto non o temos, igual estaba ben. No, a ver, que visitando outras granxas tamén sempre aprendes cousas ou ves cousas que dis, pois podo cambiar isto na miña, podo adaptalo así, pero bueno, bastante ben. Oye, José Manuel, bueno, que ahora xa vou coller a coña do rascador e da tecnología puntera, pero así a nivel innovación, cousas, pois non sei, o mellor que saliran nos últimos anos que aplicarades aquí na granxa, hai algunha cousa? Bueno, unhas desas é os collares, que están implantados da hora fai nada, os rascadores e as duchas. Duchas? Sí, Duchas. esas que temos por aí son duchas para o brao, que cada certo tempo, según lle marca relación calor-humedad, vanlle a abrir a agua, e cando eso, aire, está combinado agua con aire. O sea, están automatizadas? Sí. Detectan xa directamente? Sí, según o pH que haxa, pois dalle máis tempo de agua ou máis tempo de aire. Oye, apuntade, apuntade, porque estas cousas, cando teñades que traballar vos, seguro que hai cousas novas, pero isto eu non o conocía. Sí, isto está prácticamente sin estrenar, porque cando acabaron de poñelo xa pasara ao brao, pero bueno, esperemos que... Pobre o que ben proba, sí. Sí, que funcione. Non pasa nada. Bueno, provámoslo e así que funcione. Bueno, moi ben, moi Pois ben. está ben sabelo. José Manuel, ti comentabas antes, cando estábamos fora de cámaras, que levabas moitos anos xa con Clun. Cal dirías que son os beneficios de formar parte de ter unha gandería dentro dunha cooperativa como Clun? Eu que destacaría máis é iso, a fiabilidade e a sentirse arroupados, ou sea, tes unha garantía de recollida, tes unhas garantías de transparencia, eso sería o que máis destacaría da cooperativa. Sí, porque en Clun ademais hai moitísimos socios, son como 3.000 socios. Como se xestiona a participación de todos na cooperativa? Bueno, somos 3.000 socios, algo máis, pero sí é certo que socios activos somos menos. Realmente a riqueza da cooperativa somos os socios, non? A maneira de gestionala pois é de forma totalmente democrática, con voz e voto. O que procuramos dende o Consello Reitor, que, bueno, o meu compañero José Manuel e eu estamos no Consello Reitor, ser un Consello Reitor moi activo, estar moi presente nas decisións e no día a día que se pode da cooperativa. Logo temos un equipo técnico moi profesional, e todo o plantel técnico, pero sobre todo que temos en conta en Clun é esa sensibilidade que realmente ten o pilar fundamental que é o socio. Nos procuramos que haxa unha comunicación moi fluida, moi directa, moi transparente, con canles moi directas hacia os socios, porque realmente o verdadeiro corazón da cooperativa é ese arraigo que o socio ten por ser fiel á cooperativa, non? Eu creo que con rigor, con democracia e, sobre todo, comentaba, con moita alma, porque é moi importante non olvidar de onde vimos, as nosas raíces, pero tamén é moi importante ter miras a futuro, tema de innovación, de inversións e todo o demais. Esa é a maneira
como intentamos, non? Cada día superarnos máis na nosa xestión. Claro que esta cuestión da democracia ao final é un dos piares, no, do cooperativismo, do modelo cooperativo, no? Que esa participación por igual, que todos os socios teñan, digamos, a mesma capacidade de decisión, no? E que podan participar activamente nestos procesos. Por exemplo, levando ao práctico, José Manuel, como facedes vos aquí? Porque comentábasnos que sodes 3 socios, non? Sí. Como levades isto no día a día? E pregunto porque, bueno, a mellor podemos pensar, no, que sempre, pois no día a día, ao final, poden surgir, bueno, non sei, complicacións, no? Que igual pois poden, non sei, tensar un pouco o ambiente e demais, pero están estos valores por encima de todo. Cosa Sí. que en outro tipo de empresas non. Sí, o sea, aí prima eso, o voto é o que decida a maioría, pois é o que se trata de facer. É todo como moi xusto. Sí, digamos que, por exemplo, non sei, unha empresa privada pode pagar distinto a un gandeiro de aquí de Touro que a un de Melide. Na cooperativa eso non se pode facer, Claro. Claro. ou non se debe facer. Con respecto a Clun, decides moito de que buscades o que necesitan os gandeiros sempre que o precisan. E sí que é verdade que a nos entronos un pouco a curiosidade, investigando un pouco sobre o tema das cooperativas, de saber se o que necesita unha cooperativa de, bueno, unha gandaría de Ribadeo é o mesmo que necesita unha gandaría de Melide, por exemplo. Sí, basicamente dentro do que é a gandeiría en sí necesitamos todas as mesmas cousas. Iso penso que non vai polo lugar en sí, Claro. sino que vai pola propia necesidade do gandeiro, non? Aí eu incluiría máis a forma de xestionar na súa explotación, as súas necesidades, porque dentro da nosa cooperativa ofrecemos servicios técnicos de asesoramento, pero é o propio socio quen configura un panel de servicios que necesita. Quero dicir, pois, asistencia técnica, asesoramento, o veterinario, o sea, cada explotación ten o seu panel de servicios propio e personalizado, por así decirlo. Tamén, bueno, o tema da alimentación, non, José Manuel? Pois tamén. Sí, pero que decimos, a vaca come igual a vaca daqui que a vaca de Melide, e dá o leite igual a vaca daqui que é enferma igual a vaca de Melide que a vaca daqui. Claro. Se as necesidades dentro do que é a ganadería, eu penso que prácticamente son as mesmas. Ti antes comentabas unha cousa, José Manuel, que era esta confianza e esta garantía que tamén che dá o feito de formar parte dunha cooperativa. Sempre hai un tema que sale cando se fala das gandeirías e demais, sobre todo das de leite, vacas de leite, que é o tema dos prezos da leite, non? Que, bueno, sabemos que é un espectro complicado, non? O feito de estar nunha cooperativa axuda tamén a ser máis competitivos? Sí, lógicamente sí, e despois o que che comentaba antes era iso, que unha industria privada pode pagar distinto nun lado que noutro. Nadie ten obligación de que ahora mesmo quere coller leite nun lado, ten que ir con precio a pagar. Unha cooperativa, non, digamos que ten, se lle paga igual ao gandeiro de aquí que ao de Melide. Unha empresa privada pode facer diferencias porque aí non hai un... Ao final sempre está de base esa solidaridade, no modelo das cooperativas, sempre. Cales creedes que son os retos a día de hoxe? Dentro Que enfrenta o sector gandeiro. Exacto. a día de hoxe. Unha grasa sostible, te refieres? Sí, efectivamente. A día de hoxe e de cara a futuro tamén. Eu penso que independentemente do territorio, non, os retos a día de hoxe pois encadena un pouco co tema da alimentación, non? A oscilación variable a veces tan profunda dos prezos, non, das materias primas. Logo, o tema do relevo xeracional, pois é sí ou sí, a falta de man de obra. Seguiríanos apuntando non en temas de formación, non, José Manuel, Sí, tamén. formación, man de obra formada, que sea, bueno, as granxas cada vez, a dimensión das granxas vai sendo máis grande, quedamos menos pero máis grandes, penso que, bueno, o futuro ten que vir máis formado que o presente. Aquí temos moito futuro formado, Sí, de feito, sí. Falabas agora... Sí, Perdón. no, e quería preguntar, que estaban falando do relevo Do relevo xeracional xeracional. e temos aquí o ejemplo perfecto que Silvia, neste caso. Silvia, ti cantos anos tes agora? 32.
E cantos anos levas, bueno, como gandeira? 10. 10 anos, já empezaches con 22 anos. Sí. E por que decidiches, pues, bueno, camiñar a túa carreira profesional por aquí? Bueno, a vida, que ten que dar así unhas pequenas voltas, pois eu estudiei para outra cousa, pero, bueno, por temas de vida, deron unha opción de pertenecer aquí, e dixen, pois, vamos, porque é unha cousa que sempre me gustou, estaba, bueno, na casa, vivindo desde que nacín, e sempre o facía, sempre que podía e todo. E xa que me deron a oportunidade, pois, por que non? Se sai ben sai, se non, pois mira. Creo que sempre hai un factor moi familiar aquí, non? Sí. É dicir, non é o mismo se ti te crías en unha casa na que hai, bueno, vacas en este caso, non? Ou animais en xeral, que se estás máis desconectado dese mundo, non sei se tes compañeiros, ao mellor, da profesión, non? Pues da túa quinta, máis ou menos, non? Que tamén teñan casos similares. Bueno, os que teño era tamén porque tiñan xa na casa. Como xa van vivindo de pequenos, e din, bueno, pois vamos a optar ou así. Pero que empezaran de cero, non. Que é moi difícil empezar de cero e emprender. Isto sempre é moi difícil. E que parezca mentira, hoxe empezar de cero cunha explotación é moi complicado porque realmente hai moita inversión aquí metida. E aparte disso estamos falando de, maquinaria, pero logo voltamos a vista ao territorio, ao terreo que fai falta, non, para manter unha explotación. O sea, é moi complicado poñerse de cero hoxe cunha explotación. Por iso, animar a todos non a aproveitar ese arraigo que hai nas casas de granxas familiares que ao mellor pois non medraron porque non vían continuidade, é unha pena que non se aproveite nese caso, sabes? Pablo, dende a Consellería neste caso, hai algún tipo de medida para incentivar este relevo xeracional? Ben, a min gustaríame empezar falando da rede Usumo, porque efectivamente temos moitas órdenes de axuda, temos moitas administracións que axudamos, entidades privadas, pero temos unha rede que o que trata é de coordinar todo o ecosistema da economía social, non? E aí invito-vos, hai unha páxina web na que podedes entrar, consultar, aí temos formación, asesoramento, e temos de maneira resumida explicadas as órdenes de axuda que temos desde a Administración. Por suposto que nós estamos apostando en diferentes ámbitos, non? Para aqueles que empezan de cero, temos unha orden de axuda concreta, para o que se transforma, é dicir, para aquelas sociedades que veñen de ser autónomos ou veñen ser SLs e se queren convertir a cooperativas, tamén temos órdenes de axuda, ou temos incluso órdenes de axuda para a consolidación. Como ben dicía Carmen, lóxicamente aquí hai inversións importantes, toda axuda é pouca, non? Pero creo que o modelo cooperativo ten esa parte positiva, non? Que aúna esforzos de diferentes persoas, de diferentes emprendedores, lóxicamente, a parte das axudas tamén temos servicios, é dicir, porque moitas veces un emprendedor está moi ben axudalo económicamente, pero tamén o que necesita a veces é un servicio de acompañamento, de asesoramiento, e para eso creamos unha rede de polos de emprendemento, que son unhas oficinas de asesoramento gratuitos a aqueles rapaces e rapazas ou aquelas persoas, porque ao final non hai idade para emprender, un emprendedor pode ser xoven ou non tan xoven, ao final vai un pouco no espírito que teña esa persona. Asesorámolos gratuitamente para emprender, non? Aí teñen técnicos especializados en emprendemento, poden axudarlle desde facer un plan de empresa, a como pedir unha orden de axudas da propia Consellería ou como buscar tamén un relevo xeracional. Nos aí nese aspecto que é unha aposta clara da Xunta de Galicia por ese é un problema que temos, non? Moitas veces demográfico, non? Tamén ao final temos a pirámide poblacional un pouco invertida. É unha pena ver como negocios, non só na gandería, en calquer outro tipo de sectores, vemos que hai negocios viables, negocios que aportan moito ao territorio, e que por culpa de non ter un relevo xeracional, pérdese, son negocios viables. Entón, aí o que estamos incentivando, primeiro creando un escaparate virtual deses negocios que se van a relevar, que van a pechar, que se traspasan. Temos un escaparate virtual que calqueira emprendedor que veña novo
pois pode optar a coller ese relevo xeracional. E tamén temos unha orden de axudas específica pois para incentivar económicamente entrar neses negocios, non só neste caso no exemplo que estamos de gandería, senón outro tipo de negocios. Nos chamamos de emprendemento ligado ao territorio porque é un emprendemento que ao final o que fai é fixar población no rural, que fai moita falta, e sobre todo que dá servicios ao rural. Claro, isto tamén é unha maneira de fixar poboación no rural, porque hai que reconocer que o sector primario, neste caso o agrario, o gandeiro, é moi importante para moitísimos concellos, para, bueno, pues, manterse incluso, podemos dicir, ¿no? Como vedes vos? Vou lanzar así a pregunta ao aire. Bueno, de feito, unha das problemáticas que están tendo pois é a falta de man de obra, non? Agora estamos nun momento de que é difícil catar, en moitos sectores, non só no primario, tamén no sector industrial, todo o que ten que ver con oficios. Por lo tanto, é importante ter unha base de población, unha base de emprego pois en oficios, non? Aquí temos moitos estudiantes de ciclos medios, de ciclos superiores, pois que teñen moitísimo futuro, non? E unha das problemáticas pois é atraer, que sea atractivo pois o rural, non? Creo que das poucas cosas boas que tivo a COVID pois foi demostrarlle que a calidade de vida moitas veces por non está nas cidades, non? E que no rural se vive moi ben. Entonces temos que acompasar o que as novas xeracións demandan, pois conectividade, innovación, tecnoloxía, pois a calidade de vida, non? Temos que traer esas ferramentas pois tamén para o rural e a conectividade pois que sea compatible para facer atractivo rural. E apuntabas moi ben o tema da importancia nos concellos. Eu diría máis, porque diría que unha explotación familiar, por moi pequena que sexa, pois está mantendo vivo ese territorio, compra no comercio local, os seus fillos van ás garderías, aos colexios, o sea, hai vida, que é realmente o que se valora, non? Independentemente da dimensión da explotación e demais. A terra está cuidada, o sea, son moitos alicientes os que nos implican, claro. Carmen, ti, como tendo o teu rol en Agaca, creaste esa Comisión de Xuventude Cooperativista Emprendedora. Nos gustaría saber, xa que están aquí tamén esta xente nova que se vai dedicar a isto no futuro, cales son as inquedanzas que máis vos chegan da súa parte? A ver, o sea, eu penso que non transmiten nada novo, no sentido de que, a ver se me entendedes vos, que sodes o centro, non? E nestas comisións de traballos, que está a Silvia tamén presente, as inquedanzas son do día a día, o sea, eu vexo que esta xuventude, esta xeración que está a vir, pois é unha xeración moi formada, penso que non vedes o rural como un rural de sacrificio dos 365 días sí ou sí, que vedes que queredes vivir no rural, pero queredes vivir del. O sea, facer o voso proxecto de vida no rural. Vexo que tendes aliada a tecnoloxía, non? Vexo que cada vez máis necesitades de tecnoloxía, de traballar, de xestionar con datos para así acadar unha maior rendibilidade nas vosas explotacións, que en definitiva cada explotación é unha empresa, non? Que máis che diría? O sea, comentamos, tamén vos preocupa o tema do relevo xeracional. Eu aí, dende aquí, pois tamén me gustaría facer unha pequena chamada en que creo que todos e todas debemos o intentar dignificar o noso sector, o noso papel, incluso con campañas de visibilidade máis modernas incluso, pero realistas, que hoxe no campo se pode vivir dignamente, que é un traballo digno como outro calquera. Eu non sei se vos acostumabades nas vosas casas ou antes decían, bueno, aquel fillo, aquel que non sirve para estudiar, quédase na casa como, sabes? É o contrario, hoxe unha das inquedanzas que nos mostran esas comisións de traballo é justamente a cantidad de papeleo, de burocracia, de exigencias normativas que sí ou sí temos que cumplir. Non? Entón, eu creo que ese cambio de imaxe é moi importante para intentar atraer a xente nova que se quede no rural, a que hace esa continuidade e demais. Silvia, ti como persona que supoño que vivirías isto en primeira man,
Viviches esos prexuizos tamén que comentaba ahora Carmen, no? Ese concepto do rural como, bueno, como un territorio que está quedando un pouco morto, non? Por así dicilo, incluso. Viviches esos prexuizos? Bueno, en parte, dependendo como mires, porque hai xente que di si quedas no rural, non vas ter días libres, non vas ter nada, e vas estar as 24 horas dos 7 días da semana metida aí, pero bueno, hai que saber tamén organizarse un pouco. Non digo que te podas coller moitos días ou tal, pero sí que podes organizar o traballo e ter un pouco de tempo libre para facer outras cousas ou para non estar a facer nada, simplemente. Pero cuestión de organizar todo. Claro, está esta visión que eu creo que ainda temos moitos na cabeza de que é un sector moi sacrificado, que sí que o é, supoño que estaredes de acordo en que sí que o é, pero, bueno, eso non ten por que ser as 24/7, non? As 24 horas do día, os 7 días da semana. Hai maneiras e maneiras. Tamén entendo que aí entra bastante en xogo o tema do tamaño das explotacións, a posibilidade de ter, pois, non sei, turnos rotatorios, claro, máis empregados e demais, non? Pero, bueno, hai opcións, non? Non é trágico. Non, hai opcións. A ver, hai algúns días, pois, cando é das campañas, de ensilado e todo, pois, pode que esteas a botar máis tempo, pero despois sí que hai servizos que che veñen facer, entón, de sustitución e todo, pois, algo sí que podes coller algo tamén. Eu diría máis, non, Silvia, que nós somos jefes das nosas propias empresas, entón tamén temos esa marxe, non, de maniobra. Claro que é moi importante o que diste do volumen e da capacidade que teña cada explotación. Non todas as explotacións poden soportar un cargo a maiores de mano de obra, non? Eso sí tamén é certo, claro que sí. José Manuel, aquí, por exemplo, canta xente estades traballando? 13 personas. 13 persoas. E antes entendo que erades menos, supoño que iríades aumentando o volumen tamén de cabezas de animais e demais, non? Sí, según fomos aumentando, foi aumentando o personal de traballar. E tema xente xoven? Bueno, temos a miña filla vai continuar, ou ten vistas de que quer continuar, e o fillo do outro socio de José Manuel tamén está incorporado xa na O sea, inculcaste desde pequeno xa. Sí, bueno, o que decía, o sea, nacer aquí e cando levas aquí toda a vida, pois, se che gusta, sigues. Levas no ADN. Claro. Por exemplo, tamén, moitas veces falase do tema de que catastrófico, as máquinas van sustituir a man de obra, pero, por exemplo, en comparación de fai 10 anos aquí, como mellorou o vosso día a día toda a innovación da que falábamos antes, esta tecnoloxía punta que chega a estas ganderías, en unha comparación destes anos? A ver, eso, claro que lógicamente cada vez a robótica está para vir. Vai sustituir man de obra, pero man de obra vai facer falta. Quizás menos, pero vai facer falta. E o que si vai facer falta é máis especializada. Claro. Por exemplo, desde a Xunta, que iniciativas se toman que iniciativas se toman para promover esta innovación no sector gandeiro, nas cooperativas? Sí, bueno, é un pouco o que quería dicir antes, non? Un pouco, temos diferentes formas de axudar, ou ben económicas ou ben con servicios, non? Eu creo que é moi importante a formación, non? Estaba dicindo José Manuel agora, e vímolo antes, non? Antes que dicía, tendes aquí unha rumba a nivel industrial, non? Porque teñen pois un aparato, unha maquinaria que automáticamente pois valle pois arrimando, pienso, as vacas, e eso permitiulles que, en vez de facelo de forma manual, pois que o fan automatizado, e ademais incorporan unha mellora, porque antes só o facían polo día e pola noite non, e agora fan polo día e pola noite. Entón, eu creo que esta é a clave tamén para enganchar ou para darlle a posibilidade aos novos para incorporarse ao sector primario, porque a xente nova, que eu ainda me considero novo, pois non buscamos pois estar con un traballo físico, ahora os tratores de hoxendía van prácticamente solos, xeolocalizados por GPS con control automático, ti estás coa tablet, estás vendo cos colares que dicía José Manuel, pois onde che están cada unha dos teus animales, ese pois mídelle a temperatura, entonces pois eso significa que che dá certa liberdade,
que che dá pois unhas garantías de que ao mellor pois esta xente que colla estas novas xeracións ten que poder ir pois o fin de semana pois o seu tempo de lecer, ten que poder irse a unha feria do Grumet a Barcelona ou a Alimentaria a Madrid, ou ten que poder liderar unha cooperativa de segundo grados que dé servicios, en definitiva xa ten que cambiar ese concepto de que non, é unha vida esclava que estás 24/7, pois para eso as novas tecnoloxías, a innovación, pois é por onde temos que apostar pois para provocar ese relevo natural, pois da man, como digo, da innovación e das novas ferramentas. Eso significa que hai que formarse máis, hai que especializarse máis, para esos novos xóvenes que temos aquí, seguro que veñen moi preparados e con moitas ideas para implementar pois o día a día de pois un sector primario como este, como a da gandería. Eu queria sacar outro tema tamén, porque, claro, estamos falando moito da xente nova e demás, pero hai outro papel que é o da muller no rural. Porque, bueno, eu polo menos que tamén son daqui do rural, non? Na miña casa sempre houve esta concepción de que o traballo do campo era un traballo de homes, aínda que despois, na realidade, facíano moito as mulleres tamén. Como vedes vos isto? Credes que sigue habendo esta concepción? Cada vez hai máis mulleres ou sigue habendo, está un pouco complicado aínda? Bueno, quizás eu a mellor che podo dicir Sí. algo. Mira, justamente todo o tema da igualdade na nosa cooperativa Clun foi un pilar que se mantuvo sempre moi presente, non? Nadie pon en dúbida o traballo da muller, pero históricamente. O que pasa que eu marcaría como fai 10 anos para aquí, pois ese traballo era como máis de portas adentro, non estaba visibilizado, non estaba recoñecido. Si houve un fuerte cambio dando a coñecer, pero sobre todo a recoñecer o valor e a importancia da muller no rural. Na nosa cooperativa creamos, xa fai máis de 12 anos, de feito hai compañeiras socias aquí, creamos un grupo, mira, o sea, nin asociación era simplemente un grupo de socias da cooperativa que intentábamos ser partícipes do que é a propia vida da cooperativa. Que quere decir? Pois participar nas formacións, participar nas asambleas, participar, por que non, nos consellos rectores, que ten que ser. O sea, eso foi unha teima que dende Clun levamos sempre moito dentro do noso ADN, por así decilo, e creamos agora, a día de hoxe, formámonos en Asociación Mulleres de Seu. Sabedes o que significa Mulleres de Seu? Mulleres gallegas, con arraigo, con temperamento, como somos, non? E iso dou a posibilidade de que, por exemplo, Silvia hoxe poda estar representando a moitos dos nosos jóvenes en grupos de traballo, en comisión, en espazos onde hai debate. Porque si é certo que o que me dou conta, eu comento sempre cas compañeiras, que a muller hoxe chegamos a sitios moi masculinizados, a oficios, a lugares, pero para min o importante hoxe non xa é estar neses sitios, senón o importante é ter voz, que se nos escoite, que nos... A ver, non estamos pedindo nada a maiores, nin ningún privilexio, simplemente o que pedimos é estar en igualdade de oportunidades e de condicións. E neso si houve un cambio moi forte do que é a visibilidade e o recoñecemento ao papel da muller rural. Silvia, ti sintes que tes esa voz agora, esa participación, non? Esa oportunidade, podemos dicirlo, non debería ser unha oportunidade, non? Non quero chamarlo así, pero... Sí. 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 Bueno, así tamén se traslada, vese noutras provincias, noutras comunidades, tamén os problemas que eles teñen, trasladas os que hai, e entre todos, pois, poder axudar a mellorar algo esos problemas ou buscarlle maneira de cambiar a cousa, de que vaya para mellor. A mí esta reflexión para acabar pareceme perfecta. Querías dicir algo, Pablo, antes que te vio? No, que a ver, quero recordar que o 50% da nosa población é mulleres, o sea, se nós queremos ser competitivos, necesitamos o 100% da población activa pois en plenas condicións de competir. Eu creo que o sector que non aposte por incorporar a muller vai tarde. Nós estamos facendo unha
unha estrategia de emprego en sectores masculinizados, de como podemos, porque ainda quedan algúns sectores moi masculinizados. O que comentábamos antes das novas tecnoloxías é unha axuda para incorporar xa non fan falta eses esforzos físicos para entrar, non? E tamén é moi importante as referentes. Eu creo que aquí temos dúas referentes, non? Que tamén o que lle poden é... Porque moitas veces na xeración nosa ou na anterior o que faltaba era referente, non? Non vou a facer eso porque non hai ninguna muller que o faga, non? Pois mira, aquí hai dúas mulleres que están liderando dúas ganderías diferentes e que son referente, que presiden asociacións e que calquera das que este aquí ou do que non este, pois poden aspirar a ser como elas. Por lo tanto, tamén é moi positivo darlle valor e expoñer as referentes que temos. E só un dato, se me permitides. Na nosa cooperativa Clun, casi o 50% da leite recollida nas nosas marcas de Clesa, Únicla, Feiraco, está en base a explotacións titulares ou cotitulares de mulleres, que iso é moi, moi importante, non? É un paso moi importante. Pois totalmente de acordo. Oye, vamos a hacer unha radiografía aquí ahora mismo. Bueno, vimos que tuveron que marchar os compañeiros. Os que quedades sodes de Sergude ou de Melide? Vale, moi bien. Cantos sodes? Voume levantar, porque non vexo cos focos. Vale. Aquí hai moitas chicas. E moitos chicos tamén. Sí, de feito, sí, é o que estaba vendo. Non me vou a chegar que se me acopla o micro. Por que estades facendo este ciclo? Que é o que máis vos gusta? A ver, quen quere falar? Que temos un micro para vos. Venga, hombre, nadie se anima. A ver, decídeme, por que empezastes a facer este ciclo? Que é o que máis vos gustaba? Vos sodes de zonas rurales, en plan de por aquí cerca? Non. No? Tiñades vacas na casa ou algo, animales ou algo? Non. Nada? O sea, isto foi... Que isto sempre se di que é unha profesión moi vocacional. Vos credes que tedes esa vocación? Védelo. A ver. Inés, venga, Inés, fala. Pero a que te refieres con vocación? En plan de traballar no campo, dices? Sí. Hombre, sí, pero... O sea, sí. Que é o que che gusta a ti, por exemplo? Os animais. Os animais, non? Sí. Entón decides facer este ciclo por iso. Claro. E gustaríache traballar nunha gandeiría así como esta, por exemplo? Non sei, es que non sei o que... O sea, o que me dé para o futuro, o sea, non sei. O sea, ahora mesmo non. Según che veña no momento, non? Claro. Según tal. Conocedes o modelo das cooperativas? Conocíadelo? Sí, o sea, non tan a fondo, pero sí, así máis ou menos, sí. Seguro que vos falaron del tamén no ciclo, non? En algún momento. Porque isto comentábamolo onte tamén, que é un dos sectores máis tradicionalmente asociados ás cooperativas, o sector gandeiro precisamente. Así que, bueno, mira, oye, moi bien que as conocíades. Genial, oye. Bueno, imos escoitar de novo aquí a Xavier Vieito, a Unto Bello, e ahora seguimos. Todos que aquí non canten levan o camiño dela. Debajo de mi barca dormido me quedé. Tuve un sueño contigo, resalada y olé. Tengo la vista cansada de mirar para la mar, como si la mar tuviera amores para me dar. Debajo de mi barca dormido me quedé. Tuve un sueño contigo, resalada y olé. Algún día por aquí tenía mi bien querer. Ahora no tengo a nadie, no sé cómo puede ser. Debajo de mi barca dormido me quedé. Tuve un sueño contigo, resalada y olé.
marchar cando os meus amores bailan. Nunca lles queres tocar, debajo de mi barca dormido me quedé. Tuve un sueño contigo, resalada y olé. Bueno, pois acabamos de escoitar outra vez a Un Tobello, que nada, que eles son Xavi e Bieito, que antes non dixen os seus nomes, son de Arzúa e DC. Nada, moitas grazas outra vez pola vosa intervención. E gustaríame preguntarvos, a que estamos falando de cooperativas, que nun grupo de música ao final tamén se funciona un pouco pois dese xeito, que cada un aporta algo distinto ao conxunto do grupo. Como vos repartides vos esa creatividade para facer o mellor? Non eu, sí. Bueno, ao final quen ten o bicho musical no corpo son eu. Entonces, bueno, nós o proceso que temos é que, bueno, Bieito máis eu imos de recollida polo país adiante, collemos o coche e imos, pues, bueno, pues, polos concellos de todo o país, e a raíz de aí, pues, bueno, un pouco naturalmente, as melodías que máis nos gustaron, ou hai sempre xente maior que conocemos que bueno, que temos un vínculo mellor moi especial e queremos facer unha peza. Bueno, reinterpretamos de alguna forma o que recollimos, sacamos a melodía que nos cantaron as señoras, e máis o toque da percusión que toca aquí o Bieito, metemos o acordeón, e bueno, facemos un tema. Máis que facer o tema como tal ou montar a música, o traballo é ir polos lugares, pero ao final, bueno, é un pouco sacrificado tamén, porque ao final moitas veces vas con unha diante outra detrás, non sabes o que te vas topar, pero a verdade é que sempre estamos moi agradecidos porque nunca nos recibiron mal en algún sitio. Para nós tamén é moi especial poder tratar con esta xente maior e que, bueno, que nos cedan os seus saberes, incluso tamén, pues, bueno, falando dejando, non? Moita xente nos comentou os seus labores ou incluso de, bueno, de como se mallaba o liño e outros labores que son moi importantes tamén recoller para manter como se fan. Entonces, bueno, cooperamos un pouco entre os dous, non? Intentamos levarnos ben. Somos dous, tampouco é moi difícil. Podía ser máis complicado se forades máis, eh? Eso é verdade. Vos tamén sodes exemplo de relevo generacional, nese caso, polo tema das recollidas, e espero que fagades en democracia. Os temas. Bueno. Eso. Nada máis que decir. Bueno, nada, imos seguir pechando este faladoiro, ¿no? José Manuel, Carmen, Pablo, Silvia, moitísimas gracias por participar e por, bueno, contarnos a vosa experiencia, ¿no? E o que, bueno, que se está facendo pues, desde as organizacións, a Xunta tamén, desde o propio sector e como se está traballando e, bueno, sobre todo como funcionan as cooperativas, ¿no? Que tamén estamos aquí para iso dentro deste ano internacional das cooperativas. Estaremos falando de todo isto tamén o día 11, a semana que ven, en Santiago, na Praza da Quintana, que, bueno, esa gala de peche do ano internacional das cooperativas. Non sei se queres dicir algo, Iria, se non, cerramos e que toquen eles para cerrar por todo o alto. Nada, pois adiante, Un Tobello.